A obra consistiu na mellora do que é o teito do pabellón. Cambiáronse as chapas que había transparentes, que non eran transparentes xa, que eran amarillas e prácticamente non deixaban pasar a luz, cambiáronse todas por unhas novas, co cual ganamos en luz, ganamos en mellora de que había, xa tiñan algunha goteira, xa metían agua, e, polo tanto, creo que é unha mellora importante. Ademais, limpiáronse todos os canalóns do pabellón e se limpiaron tamén o resto das chapas, co cual logramos unha mellora da totalidade da coberta. Aproveitamos para meter tamén unha que se chama línea de vida, que é para mellorar a seguridade cando se fan as limpezas no teito e para que as persoas que suban a limpiar e que suban a mellorar o teito poidan traballar con seguridade e, polo tanto, creo que ganamos en moitas cousas, en que se introduzca menos agua, ganamos en luminosidade e ganamos en seguridade, cousa que creo que son tres factores importantes en calquer entidade, en calquer recinto, digamos, deportivo municipal. Obra financiada pola Xunta de Galicia. Sí, efectivamente, foi financiada íntegramente por a Xunta de Galicia, por a Secretaría Xeral do Deporte, por Marta, e, bueno, o cual que estamos moi agradecidos e esperamos, ademais, que siga, como sempre, que siga colaborando con nós nestas peticións que sempre lle facemos ao longo dos anos. De feito, estamos nun pabellón que foi financiado xa tamén pola Secretaría Xeral, as pistas de pádel e deportes que foi financiadas pola Secretaría Xeral. Eu creo que, a verdade é que non temos queixa da axuda, neste caso, da institución autonómica. Para nós é unha satisfacción sempre axudar cando vemos esta empatía polo deporte desde as administracións locais. Entonces, tratamos de axudar na medida en que se pode, pero, estamos moi contentos de que os resultados sexan estes. Son concellos un poquinho máis limitados cos seus orzamentos, ainda que agora xa me estaba explicando o alcalde que vai acometer aquí unha... Pódese dicir, señor alcalde? Sí. Que vai xa colocar o parqué aquí, vai ser unha instalación de primeiro nivel. A parte desa instalación do parqué, hai algo previsto máis para o pabellón ou un deporte? De momento, para este ano non. A principios do ano que ven dotaremos efectivamente ao pabellón xa de madeira, sobre todo para que os do patinaxe poidan facer o seu deporte con plena normalidade, e agora mesmo, antes de fin de ano, empezaremos ademais aquí ao lado tamén cunha nova pista de pádel, tan demandada polo club de pádel local. Foi o noso compromiso para que poidan este ano xogar aquí a súa competición oficial, que tuveran que desplazarse por non contar con esas tres pistas, e, estamos en esa dinámica. Ademais, teño que dicir que xa tamén imos facer unha obra moi importante no campo de fútbol do Arcade, como é cambiar todo o tapete do campo de fútbol e unhas mellores importantes a través dunha subvención, que tamén nese caso é da Diputación, co cual, creo que estamos dentro do deporte local, estamos de unha hora boa porque estamos facendo unha serie de inversións moi importantes e, además, moi necesarias sempre.